Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Aspirantes, na primeira lección doxe aprenderemos todo o que compre coñecer dun tema que xa nos ia tocando, a pataca galega. E para a segunda lección rescataremos unha das economías máis importantes de Galicia no seu tempo, a fabricación do liño. Atentos todos, comeza Collidos nas Patacas, o noso curso práctico e nada acelerado para ser galegos sen esforzo. Mira, Paco, chegounos outra carta. E esta de onde é? De onde? De Polonia. Agora, de quen? Dalle ti a ver se podes. Trae. De Agnieszka Trokczynska, de Ani, é unha carta de Ani. Bueno, pois Ani contanos que en Polonia plantan moita pataca e como os galegos utilizan este alimento para acompañar moitas das súas comidas. E claro, queres saber como facemos nós, que para algo a trouxemos de América. Raquel... Veña, anda, vaite, que xa sei que o estás desexando. Sí, pois atenta, como era, a Agnieszka e atentos todos que comeza a nosa lección sobre as patacas en Collidos nas Patacas. Patacas, manxar galego. Estou en Coristanco, moi pretiño de Carballo, na comarca de Bergantiños. Este concello presume de ser a terra da pataca, e que aquí hai moi poucas casas onde non se cultive este tubérculo, e hoxe imos estar cun auténtico experto. Collémolo nas patacas, e xa me dixo que se viña por aquí e a ter que botar unha man, así que esta vai ser eminentemente unha clase práctica. Juan. Moi boas. Que tal está? Moi ben. Juan Carlos García Pose, produtor de patacas collido nas patacas. Leva cultivando patacas en Coristanco dende pequeno. Cree que a agricultura tradicional ten moito futuro. Por iso segue apañando as patacas a man. Juan, vexo que te collo en plena faena, nun momento de máis traballo do ano, quizáis. Sí, bueno, o do máis traballo, sí, pero tamén o máis bonito, que é cando recolles o esforzo de 3 meses de dedicación aí ao cultivo. Porque esta que temos aquí, entón, é a auténtica pataca de Coristanco, non? Sí, bueno, é a que máis se sementa. É a pataca pola que Coristanco é conocido. É Kennebec. A pataca galega, produto protegido. Atención, pupilos, a pataca galega está amparada por unha indicación xeográfica protexida que abrangue 4 zonas: a área de Bergantiños, a terra Chá, a terra de Lemos e a zona da Limia. A variedade de pataca que se cultiva é a Kennebec. Ten os ollos moi superficiais, a pel lisa e de cor amarela clara e a carne branquiña e moi cremosa. Esas son as galegas, pero no mundo hai moitas variedades distintas de pataca, como as vermellas, as verdes ou as violetas. Sí, violetas. Teñen forma alongada e son moi raras de atopar. E aquí en Coristanco en concreto, por que é tan famosa a deste lugar? Pois eu creo que é un pouco polas súas condicións de cultivo, porque aquí partimos da base de que non hai regadío, co cal as producións son moi pequenas, ao redor de 20 toneladas por hectárea, e que estamos un pouco expensas de facer as cousas co tempo, non? Eu vexo que está aquí toda a familia traballando, todo o mundo ten algunha tarefa para facer e nós estamos aquí de charla. Ponme a traballar, Juan, que eu vim para iso, non vim para mirar. Isto é moi fácil. Toca botar unha man, pupilos. Imos polo básico, apañar as patacas. Podendo ser de 4 en 4. De 4 en 4, pero se xa vos que sodes expertos, eu igual dunha en unha. E botalas así a modo.
Hai que seleccionalas ou valen todas? Todas, menos as que están... O sea, todas aquelas que ti non comprarías, esas deixámolas. Esas deixámolas. De 4 en 4. 3, 4. Estas valen todas, non? Efectivamente, ou así 5. De 4 en 4 ou de 5 en 5, como fai Juan. A pataca galega é dunha calidade excelente, compacta e saborosa e a base central da nosa gastronomía. Alumnos, xa o estades vendo. Isto de apañar as patacas de Coristanco é un traballo totalmente artesanal. Hai que dobrar o lombo, manchar as mans, encher o caldeiro e, cando está ben cheo, pro remolque. E a por outro. Clarísimo, a pataca en Galicia. Atención, pupilos, a pataca é algo moi noso. Case todas as receitas típicas da nosa gastronomía levan pataca. O caldo, o cocido, a carne asada, o polvo. E resulta que non é nosa, veu da América. E antes o caldo facíase con castañas. En Galicia todo apunta que foron sementadas por primeira vez en 1607 na horta do mosteiro dos Recoletos de Herbón e déronse a esgalla, pero non valían para comer. Foise perfeccionando a variedade e no século XVIII era un dos cultivos máis importantes do país. Hoxe en día mercanse en Galicia unhas 4.000 toneladas ao ano e serían máis se non fose polas que se plantan na casa. Juan, xa case estamos acabando con estes dous regos, non? Na leira de Juan, as patacas xa están a flor de terra para poder apañalas. Non é que saian soas, hai que facelo cun tractor. O que fai isto é simplemente vai pasando por debaixo das patatas e vai entrando a terra e a pataca. A terra vai caendo por medio das varillas e a pataca cae atrás. Arriba, que ilusión me fai subir no tractor. A ver se despois consigo que Juan me deixe levalo. É así de fácil, imos levantando as patacas. Isto é no que consiste, aí sube a pataca máis a terra e a pataca, como pesa menos, queda por arriba. E así imos abrindo a terra e sacando a pataca para a superficie. Pero a ver que tal se me dá a min. Pois isto non che ten ciencia ninguna, xa verás como aprendes rápido. A primeira cousa que din na autoescola que é regular o volante. Sí. Pois mira, se lle damos aquí para baixo xa podes poñer como ti queiras. Ben. O embrague é este de aquí. Correcto, como nun coche normal. Efectivamente. Alumnos, esta é a parte práctica e complicada da lección. A ver se non che boto a perder a colleita, Juan. Levanto esta peza, agora levanto o embrague. Con delicadeza. Ui. Ai, xa está. Vámonos matar. Nada, dalle. Está posto o freo de man. Está o freno de man. Xa vai. Parece complicado isto do tractor, pero con mestres como Juan logo se aprende. Vaime ensinar a conseguir o equilibrio perfecto para sacar a pataca da terra. Do que se trata é de levantar as patacas ca suficiente terra para que non se lastimen e a súa vez para que non queden tapadas. Ese é o equilibrio. Teñen que quedar o descuberto e perfectiñas para botar pro caldeiro. Subimos un pouquiño máis e xa temos o rego completo, non? Xa pouco queda, sí. Xa vesti que non é tanto traballo. Un pouco de tractor e máis pro remolque e xa temos o traballo feito. E unha vez que xa temos o remolque cheo de patacas, onde as levamos? Vámonos para o almacén, que é onde van a estar hasta que se escollan, para almacenalas durante un tempo, hasta que van ao mercado. Apuntade ben, estudantes, que imos explicar como se cultiva a pataca. En decembro toca preparar e estercar a terra, e cando rematan a xeadas é cando se sementa. E que se sementa? Pois os gromos que lle saen as patacas vellas. Deixase medrar e, como en Galicia chove abondo, apenas fai falla regalas. Recóllense cara a finais do verán, cando a terra está seca. Iso sí, 2 semanas antes cortas a planta ás rentes do chan para facilitar que a pataca perda auga. A recollida é unha ocasión na que axuda toda a familia, como hoxe na casa de Juan. Acabas cheo de terra e con maniotas, pero a ocasión ben o merece. E, como non, probar que tal se deu a colleita e facer unha tortilla. A pataca pódese guardar neses sacos grandes ou nas caixas que Juan ten noutro almacén, pero sempre nun lugar fresco. Home, Juan, aquí xa se nota un cambio de temperatura, xa se está máis fresco.
Débese a unha cámara natural que nos dá unha parede de pedra de 1 metro. 1 metro? Sí, como se facía antiguamente. Isto ten 200 anos. Porque esta era unha casa que tiñades vos xa de antes e que valeirastes por dentro, non? Esta era a casa da familia que estaba media arruinada. O que fixemos foi, vimos que nos reproducía as condicións naturales de conservación para prácticamente calquera cousa, pero sobre todo para a pataca, non? Que quere ese 95% de humedade e eses 8, 10 grados para poder chegar con ela en bo estado a logo ao mes de maio, que é cando remata. Estas patacas son novas deste ano, verdade? Sí, estas teñen fai 15 días que se empezou a recoller, o sea, por tanto, teñen 15 días. Teñen bo aspecto, pero como se pode recoñecer que é unha pataca boa, auténtica, de coristanco e de calidade? Pois, home, a primeira cousa que, para saber que é unha pataca de Kennebec, debemos de pensar, ou debemos ver que é unha piel semi-amarilla, ten unha piel moi finiña. Raspas, e si, se a quitas. Esa é unha das claves por a cal esta pataca mecaniza mal. O sea, non tolera a mecanización, porque se lastima. E despois, para saber que é unha Kennebec, temos que mirar que teña a piel blanca, a carne blanca, a piel semi-amarilla e uns ollos non superficiales, pero tampouco moi profundos. E, sendo a súa piel moi fina e amarilla, a súa carne é moi blanca. Moi branca, impecable. Esta é unha pataca que saldría un cachelo perfecto. Non, está claro. Isto para facer un cocido ou para comer, case dan ganas de comer a crúa. Non o vou facer. Pero, desde logo, Juan, hai unha cousa que está clara. Tes unhas patacas preciosas e tes motivos máis que de sobra para estar orgulloso delas. Parabén. Tentamos facer as cousas ben. Na comarca da Limia hai 400.000 hectáreas cultivadas de pataca, que é o motor económico da comarca. A maioría son para vender en fresco, pero algúns empresarios empezaron a innovar e atopamos, por exemplo, unha fábrica de patacas fritidas. O fillo do dono creo que o imos coller precisamente nas patacas. Adrián. Moi bons días. Que tal estás? Adrián Sotelo, produtor de patacas fritidas, collido nas patacas. Pataqueiro por tradición familiar. O seu pai montou a fábrica para completar o proceso da pataca sen sair da aldea e sen intermediarios. Bueno, parece que estas patacas xa están para arrancar, non? Sí, en cuestión dunha semana empezaremos a arrancalas. Xa nunha semaniña. Estes campos de aquí son vosos? Sí, aquí onde cultivamos a maior parte das patacas que transformamos. Son as patacas que utilizades para facer patacas fritidas de bolsa destas, non? Sí, sí. Porque fanse con pataca de verdade. Hombre, eso ante todo. E como se lle deu a teu pai por montar unha fábrica de patacas fritidas nunha aldea da Limia? Bueno, porque viu que a pataca toda se iba para fora e aquí non había ninguna empresa de transformación ni nada, e empezou con pouquiña cousa e pouco a pouco foi crecendo, facendo alguna reforma hasta hoxe. Pois sí que teño curiosidade por ver como pasan as patacas da terra á bolsa. Toca vestirse, aspirantes. Se imos andar con comida, a hixiene é o primeiro. Estou guapo. Pero aquí tedes moitísimas caixas para almacenar patacas. Canta produción tedes? Pois en torno a 1,5 millón de kilos anuales. 1,5 millón de kilos cada ano? Exactamente. Case nada. E tedes patacas durante todo o ano ou tedes que parar a produción algún mes porque non hai? No, temos patacas basicamente durante todo o ano. O 90% das patacas que cultivamos son nosas. E despois sempre compramos algunha máis porque non dá feito, pero bueno, sí que... E aquí no almacén poden aguantar bastante tempo? Aquí no almacén aguantan por desde setembro hasta o mes de mediados de xuño, así. Case todo o ano, prácticamente. Por si ves comigo, collemos a máquina e empezamos o proceso. Estupendo. O primeiro é lavalas e pelalas. Arrea, que velocidade! Sí que sen prácticamente peladas á perfección. E agora, para onde van? Que haberá que facerlles? Contanos, Adrián, porque así non poden quedar, non? Vamos a quitarlle as patacas as impurezas que lle poden quedar. Claro, porque vexo que ainda veñen con algún resto de pel e iso non pode ir así para fritir. Entón, como tamén se tan interesado, vouche dar un coitero para botar unha man aquí, se parece. Xa sabedes que para sacar o título de galego diplomado hai que practicar. E se toca pelar patacas, hai que pelar patacas.
Home, eu como moito aprendiz, pero Adrián é todo un experto, así que entre os dous malo será que as patacas non vayan en condicións. Agora supoño que tocará cortar as patacas. Despois de darlle aquel baño que pasou despois da selección que fixemos, pois pasan aquí a cortadora, vamos a ver, suben por o camillo este, esa máquina que as corta e van pasando para a sartén. Aí se xan cortadas en láminas ben Aí se van finiñas. perfectamente en láminas finiñas para ser fritas. Canto tempo botan fritindo as patacas? Pois aproximadamente uns 3 minutos. Sí que precisan pouco tempo. Claro, cortadas tan finas e co aceite tan quentiño. O aceite de que é? O aceite de xirasol 100% refinado. Que pintaza teñen. E mira a técnica de Adrián para que non se peguen. Sí, sí. Agora é escorrer o aceite. Vaya, como na casa, non si? Isto é unha frixideira como as que temos na casa, pero tamaño industrial. E o que pasa é que este levanta la man igual era un pouco difícil. Sí, ¿no? Agora botan aquí un tempo de escurrido e despois pasan esa torba, que tamén escurre un pouco e enfrían. No, desde logo xa polo sonido que fan ao caer, nótase que están ben crocantes estas patacas, Moi ben crocante. Estou por meterlle o dente, pero aínda lles falta un pouco de sal. Aí, e así cun toque de sal... E o do sal, cun salero, O do sal é un proceso tamén manual. sistema manual de toda a vida. Aquí todo o que poda ser manual non se fai con máquina. Anda que como se che vai a man co sal, podes ter un problema. Bueno, vamos a decir que temos certa costumbre xa. A verdade é que sí, é coidadoso. As patacas queimadas demais tamén para fora. Sí, señor Adrián, a estas alturas non me podo resistir. Adrián, coa boa pinta que teñen estas patacas, eu non podo resistir a tentación. Non queimarán, non? Un pouquiño igual que pero bueno, eu penso que podo soportar ben. A ver, a ver. Pero que acabada de sair da tixola, Dá gusto. dá gusto comelas, de verdade. Están quentiñas, pero non queiman, do punto exacto. Ter boa man co sal, hei de dicir, porque están perfectas. Perfectas para comelas e para envasalas. Atención, Que pupilos. son as que se van as patacas hacia envasadora. Ah, e de aquí se van para dentro da bolsa. Exacto, se queredes vamos hasta aí e enseñamos como funciona o proceso. Veñemos ver. Outros usos da pataca. Pupilos, que a pataca non só serve para comer, estánse a facer experimentos para aproveitalas para facer plásticos. Crúas e cortadas en toros, aplícanse sobre a pel para aliviar a dor, baixar inflamacións e axudar a cicatrizar feridas e queimaduras. Pero aínda hai un uso máis curioso, pupilos. A partir da súa fermentación obtense o vodka. Agora xa sabes por que en Rusia se plantan tanto. Volvamos a Xinzo a ver como se envasan. Repartir as patacas, facer as bolsas e tachán! Aí está o noso paquete de patacas acabadiñas de fritir. Esta é unha bolsa de patacas Esta rista é unha para bolsa de ir... patacas guais. Isto a quen yo vendedes vos? A supermercados, Pois a isto bares... temos, vendemos mayormente en hostelería. Pero creo que estes tamén picantes. Exactamente, sí. Eu tiña ganas de probar esas, Picantes! Esas son as miñas favoritas! A ver se pican tanto como dis. Deixanse comer, deixan un robusto picante. A verdade é que estas patacas fritidas de bolsa así para picar entre horas non están nada mal, pero coas boas patacas que temos nesta terra pódense facer moitas máis cousas, moitas receitas. Por exemplo, a tortilla de patacas, a que vos apetece. En que prato a pataca faise imprescindible? A pataca é oriunda dos Andes chilenos e peruanos e chegou a Galicia sobre o 1570, facéndose indispensable na nosa gastronomía. Pero que prato non pasamos sen comer patacas? Eu patacas sempre. Gustame o pulpo con patatas. Por exemplo, un cocido. E para o bacalao xa me gustan cocidas. Con huevos fritos xa me encanta. A cocida, que a frita que engorda moito, xa estamos. Depende do día. Do día que non teña ganas de facela, non é fago. Pois un arroz caldoso se lle boto patacas. O bisté xa me gusta con patacas. Os macarrós ou fideo ou eso sí, pero eu no resto todo patacas. A carne ten que ser con patacas, os bistés ten que ser con patacas, o polo con patacas. O sea, todo con patacas.
Nunha clase sobre as patacas non podíamos deixar de falar da tortilla de patacas. Podémola comer case en calquera bar de Galicia, pero a de Betanzos é particularmente famosa. Por algo será. Mira unha cousiña, din por aí que unha das mellores tortillas que hai é a de Betanzos. Isto Pois sí, é verdade? É verdade ao 100%, pero máis concretamente a mellor é de miña nai. Entón ti és o fillo de Pepa. Correcto, sí señor. Está túa nai aquí? Sí, está na cociña, si queres podes pasar a vela. Oh, pois claro que sí. Pois vamos para ela. Vou onda ela. Atentos, pupilos, imos coñecer a unha das mellores cociñeiras de tortillas de Galicia. Que tal estás? Bien. Josefa Miranda, cociñeira collida nas patacas. Para comer unha boa tortilla en Betanzos, moitos diránche que vayas á de Pepa. É a campeoa do concurso local de tortillas e aspira a revalidar o título. A ver, a min dame a impresión de que ti és a mellor profesora para aprender a facer tortilla de patacas. Xa me gustaría, pero bueno, algo sabemos. Que ten de especial a tortilla de Betanzos para ser tan famosa? Sueltiña, jugosiña, moi rica, patata boa, huevo bo, e depois a forma de facela. O que a caracteriza é o ovo líquido do interior. Vamos a cortar unha O pataquiña primeiro é así. cortala. Es que cortala ben finiña. Ben polo que finiña, vexo, non? sí. E cantas tortillas podes facer aquí cada día? Bueno, hai días máis fortes uns que outros, non? O día dos caneiros, na mañán 40 tortillas. 40 tortillas nunha mañá. Non está mal para un día de festa, Nos hoxe con ver con calma como se fai unha será suficiente para o noso curso. Así que imos aló, Pepa. É importante que sexa de oliva. É sabor intenso. Sabor intenso, ademais. Sabor intenso, sí. Quero que leve bastante aceite porque senón tostanse bastante. Aceite o lume, patacas picadiñas e limpas e a esperar a que o aceite Ten quede. que bailar a pataca no aceite. Sí, está empezando, pero vamos a esperar uns segundiños máis. Estou vendo que ti non lle botas cebola. Si me piden, sí. Botámoslle sal, que aquí as cubra o aceite. Ahora estaremos atentos que non se tosten, nin que se esmaguen, se pode ser, que hai veces que a patata algunha suele esmagarse moito. Entendido, Pepa, que se fagan, pero que non se queimen nin se desfagan. Xa temos en marcha unha parte importante da tortilla. E agora... Aspirantes, xa sabemos cales son os ingredientes fundamentais da tortilla de patacas. Aceite de oliva do bo, patacas, sal e, evidentemente, ovos. Estes, Pepa, teñen moi boa pinta. Teñen comer un mainzo e verdura. Pois estas galiñas son de curral, son de corral. A unha tortilla, cantos ovos lle botas? Pon unha tortilla así grande, que má que estamos facendo leva 14 huevos. Escoitastes ben, pupilos. 14 ovos, mi madriña. Calidade e cantidade. Isto promete. Vamos a darlle voltiña á patata se non vais a tostar. Empeza a ter unha cor interesante. Con calor e co aceite bon e patata boa, pois todo axuda. Hoxe podo aprender aquí a facer a tortilla contigo. Como non? Pero para que me saia como a ti, terei que practicar Bueno, hombre. 40 anos terei que Por aí, practicar por máis aí, ou menos. por aí. Que son os que levas ti. Sí. Teño que probar a patata, o quere probar? Probo eu? Sí, sí. Vaime queimar. No. No? Soplando. Hai que probar. Ten que estar crocante ou ten que estar tenriña? Probámoslo de sal. De sal. A textura xa ten. Xa ten. Pois a ver como andan de sal, aínda que iso vai no gusto, non? Ti como ves que é esa experta? Unha ariña. Eu creo que tamén. Unha ariña, sí. Como facemos a tortilla? A tortilla é como o parchís, pupilos. En cada casa teñen as súas normas para facela. Primeiro está o corte da pataca, que para uns ten que ser finiño que non se note e outros prefiren cachos máis grandes. Despois temos o controvertido caso de cebola sí ou cebola non. Debate de estado. E non, iso de leva tan pouquiña que nin se nota é mentira. E vos, cando lle botade o sal? Antes de fritir as patacas, despois, todo xunto co ovo, e onde xuntades todo? Nun bol aparte ou na tixola despois de escorrer o aceite? E chegamos ao último punto de debate. A tortilla solta ou co ovo callado? Gran cuestión. Pero no que nos poñemos todos de acordo é a hora de comela.
Vamos a romper o huevo. Ben. Son 14 os que tens que botar, non? Sí. Veña, Pepa, que case van 12, 13 e 14. Creo que lle vou botar un máis porque son algo pequenos. E bueno, Espera un segundiño. Este tenedor está un pouco torcido. está un pouco torcido, non? Sí, E isto por que? desgaste. Pero usas É que procuro usar este que me é moi gracioso, e máis porque ten os dentes moi largos e curvos. Entonces, casi sempre uso ese e está gastado. Sempre usas o mesmo? Bueno, sempre non, pero ese é o que máis uso. Observade, pupilos, isto é un tenedor despois de 40 anos batendo tortillas. Tanto non. Tanto non. Este ten un tempo, pero 40 non ten, senón estaría máis gastado. Queres que che bote unha man a Sí, bater por os Dios, ovos? por Dios, pero hai que batelos ben, porque o huevo de corral ten a clara moi dura. Ten a clara moi dura. Moi dura, e se non nos quedará a tortilla despois en ronchas. En ronchas, entón... En ronchas blancas. Teño que darlle con enerxía ou Con como é? ganas, con ganas. Con ganas, aí, todo suyo. Este é un exame que teño que superar coa profesora observándome moi pretiño. Veña. A ver se o fago ben. A ver, malo será. A ver, un pouco de xeito, Paco, que isto xo fixeches algunha vez. Claro que con menos ovos. Que non se nos queimen as patacas. Movemento de pulso... Ui, sen deixar de atender a tixola. Pepa, estás en todo. E os ovos, que tal o fixen? Xa casi está, pero eu doulle con moito xenio. Así. Atentos todos que chegou o momento de mesturar as patacas ben escorrediñas cos ovos. Tostadiña. Cando aparece unha tostadiña, a quitamos. Mellor que non leve moito aceite a pataca, pero, Exacto, verdade? claro. Escorrela ben. Un pouquiño de aceite sempre lle deixamos Sí, no fondo unha da gotiña, tixola moi pouco. para que non se nos quede pegada Sí. despois a tortilla, Ahora, non? vamos a botar unhas gotiñas de sal, que tiña pouco. O que nos faltaba. Que memoria tes, Pepa. Este é o mellor momento antes de que volva o lume. Antes de que a botes na tixola, tes que desvelarme o segredo para que quede soltiña, caldosa, como é a tortilla Pois de ten que estar agora ben quente a sartén, Ben quente. ben quente, a bota, irlle dando voltas, cando ve que ten a textura que un quere, porque se fai a despacio... Pero tes que darlle bastantes voltas, Eu entón. sí. Non podes deixar que se faga moito tempo. Ah, con que aí o tedes, darlle moitas voltas para que non se queime por fora. Ese é o truco para que nos quede ben No, o soltiña. truco, bueno, ten que... se a fai a despaciño, vaise secando. O truco pareceme a min que non mo queres desvelar. Sí. Quero guardar para ti. No, está desvelado, está desvelado. Vamos a ver se temos por aquí Pesa, pesa. esta tapiña, para que non nos queime as gotas de aceite e o huevo polo brazo. Lle damos Que habilidade e que maña. Bravo pola cociñeira. o huevo que quedou aquí. Vamos a baixar un pisquiño. Aí estamos, xogando coa intensidade do fogo. Xogando co lume un pouco. E vamos a lavar a tapa para que non nos quede. Xa cheira que arrecende, que ganas de comela. E agora, darlle forma. Volta e volta. Hasta que o teñamos o color deseado. A veces se apincha un pouco, pero... Amareliña por fora, sen torrarse, vixiando para que o ovo non deixe de estar algo líquido no interior. Cando encontre o color xa vai estar. Vamos a ver. Ademais de rica, quédache bonita, eh? Bueno. Que sí, Pepa, bonita e de concurso, que ti niso xa estás moi experimentada. Ten que saber ben, pero tamén entrar polos ollos. A presencia tamén, o sabor eu creo que é o máis importante, pero a presencia tamén influye. Bueno, agora aquí está a tortilla. Xa está rematada. Xa está rematada, a ver onde temos aquí. Aquí está, tortilla de Betanzos. Por favor. Por favor, gracias. Mira que pinta, que cor. Que bon olor. Os huevos de corral fan milagros. Isto quero comelo, pero inmediatamente, Pepa. Ves ti comela comigo? Ahora mismo. Sabes distinguir a pataca galega? A pataca galega é de pel fina e carne branca. Pero os veciños de Ordes sabrán a diferenciar dunha de Castela? Espere. A gallega é esta. Esta é a galega. E vostede cal di? Eu digo outra.
A mí como me gustan é así cocidas ca piel. E o queixo tamén di cal é o galego máis ca un longo. É pataca. Ai, é pataca. Pero te conservo o oído, porque a vista... No, pero eu cheguei agora, Galega é esta. Por qué? Polo color da piel. Porque é amarilla como yo. Ai, ben se nota, ó. Ben se nota. Entón a pataca galega é esta. Sí. Moi ben. Ves, engañeime. Esta é pola piel. Quen apañou máis patacas? Eu apañei abondo, Este ano apañei abondo. Xa na vía, xa na vai Ya aquí patatas, hai xa na vai moito, patatas. Sí, moitísimo. Pepa, que teño fame. Vamos allá. A comer. Xa se nota cando cravas o coitelo que por dentro está moi tema. Moi jugosiña. Mira que líquido, que maravilla. Ás veces pídense que ya pases máis. Sí, algunhas veces xa me piden que lle la faja máis pasada, outras ás veces nos mandan que a pasemos un pouquiño máis, e outros a queren máis jugosa todavía que esta. Pero o estilo auténtico de Betanzos ten que ser así. Jugosa, sí. A ver como está esto. Está estupenda, Pepa. Gracias. Teño que dicir que está no punto e que está riquísimo. Gracias. Pues... Sabes que che digo? Dígame. Que eses 3 premios que tes da mellor tortilla de Betanzos son ben merecidos. Gracias, moi amable. Brindamos. Saúde. Saúde. Repaso da lección. As patacas están moi boas, aspirantes, pero para comelas antes toca botar unha man para apañalas. Se queremos que se conserven ben durante o inverno, antes hai que airealas. Apetecen en calquera momento do día, ben sexan patacas fritidas ou un pinchiño de tortilla. Agardo que tomarades boa nota porque estes son os temas básicos pro exame da pataca. Ai, Pepa, que ben queda un despois de comer unha tortilla tan rica como esta, de verdade. Gracias. Eu marcho porque teño que marchar, Para por aí. Hai que frejar o que se manchou, Ai, Pepa, vasme facer traballar. Ahora, xa logo, manchaches moito, tes que pregar. En fin, alumnos, outra cousa importante para acabar. Para facer unha boa tortilla hai que manchar moitos cacharros e despois hai que fregalos. Non todo vai ser comer. Non todo vai ser comer. A fregar. A fregar. Vamos, venga. Veña que temos moito. Seguimos encollidos nas patacas. Nin vos movades porque imos coñecer en detalle o proceso de elaboración do liño en Galicia, do cultivo até a final e algúns exemplos do que se pode facer con ela. En Galicia utilizamos o liño dende hai séculos e con usos moi diferentes, como material de confección de tecidos, como aceite ou mesmo como verniz natural. O proceso do liño é moi longo e moi coidadoso e consta de diferentes etapas. E para ser un galego de categoría hai que coñecelas todas, así que moi atentos á nosa lección de hoxe. O liño da planta ao tear. O liño da planta ao tear. E para coñecer canto hai que saber sobre o liño, vin ata o castelo de Vimianzo, porque por aquí está me agardando xa Carme, presidenta da Asociación Amigos do Liño, que me vai contar todo sobre este material. Hola, Carme. Moi bo día, hola. Carmen Ribeiro, artesá do liño collida nas patacas. Dende hai 20 anos traballa para dar a coñecer o liño e as técnicas tradicionais para manipulalo. Vai a man que ten fiando e tecendo. Así que presidenta da Asociación Amigos do Liño. Cando nace esta asociación? Pois fai exactamente 20 anos. E facemos todo tipo de produtos. Empezamos co liño dende a semente, facendo todo o proceso artesán, por suposto. Co liño faise de todo. De todo. Encaixes, calcetado, palillado, bordado e todo tipo de prendas, por suposto. E para obter ese fío de liño, imagino que o proceso bastante longo e complicado. Longuísimo. Sí. Vámoslo a ver que son 11 pasos, pero longos. Leva tanto tempo que nós estamos traballando a colleita do ano pasado. O sea que é o proceso dun ano. Clarísimo, as fases do liño. Xa oístes, aspirantes, a tea do liño non se consegue en 2 días. É un proceso longo que dura todo o ano. Comeza en abril, cando se bota a semente.
Nuns 3 ou 4 meses, a planta xa está lista para a recolleita. Hai que lagalo no río durante unha semana e despois secalo ben ao sol. Cara ao final do verán, compre tascalo con forza e espadelalo para quitar a palla. E aínda hai que restrelalo para quedarnos só coa fibra. O proceso do fiado e do tecido adoitábase deixar pros meses de frío, cando o traballo no campo non exixía tanto tempo. Ademais, sempre presta sentar o carón da lareira e botar uns contos. Pero por onde comezamos? Pola semente. Na sementeira, sementar o liño. Pois xa teño ganas de ver como se sementa o liño. Que dis que? Aquí en Vimianzo. Non será no castelo, non? Será nunha leira. Veña, o lío. Así que, Carmen, unha leira como esta que vemos é onde plantades e cultivades o liño? Pois efectivamente. E para iso precisamos... A semente. A semente que xa temos aquí, a ver. A semente de liña, a liñaza. Finiña. Temos que ter a leira debidamente preparadiña. Que xa están por aquí, rastrillando. Efectivamente. E agora? E agora o que facemos é sementar. Collemos unha manchiña. Sí. Podesme axudar, Sí, claro. Primeiro miro para tomar nota, pero agora xa boto unha man. Entonces, seméntase a voleo. Vale. Tes que mollar este dedo e quedar na terra o dedo así coberto de semente. Carai, sí que hai que plantar ben dela. Toma exemplo, Raquel, a terra ten que quedar cuberta cunha capa finiña de semente. Vale, entón... E logo pásase ou ben un agrado ou un rastrillo simplemente. Isto é para cubrirlo nada máis, En que época do ano, máis ou menos, é cando ten lugar a sementeira do liño? A sementeira do liño é no mes de maio. Aos 3 días, esta sementiña xa germina. Que pouco tempo, non? Ai, que pequerrichiño. Sí, bueno, isto ten 15 días. E xa ten folliñas e todo. Dúas folliñas. E son estas as tripas do liño, se chaman. E pasados mes e medio, xa temos o liño en flor. E cal é a época na que salen estas flores? Que bonitas. Isto é en suño, na primeira de suño. E en suño xa temos a boliña, a semente, que está aquí dentro da boliña, que se chama bagaña. Así que xa sementamos no mes de maio máis ou menos. Cando estaría preparado para recollerse? En suyo. En suyo é a recolleita. A planta madura, que hai que facelo arrincando. Ui, pero vos as dúas soas nese campo necesitaredes axuda. Aí ven, como se arrinca o liño, Carme? Hai que meter a man así para a parte de atrás, non así. Senón, o sea, hai que facer este xiro? Ao revés, efectivamente. Así? Así. E tirar? E tirar. Turramos para atrás, pero sae enteiro, todo talo. Claro, é que ten que sair enteiro. A ver, sabemos que o liño é a fibra máis resistente que se coñece. Se intentamos segala é imposible, entonces hai que arrincala. Así que non se corta? Non, para nada, hai que arrincala. Túrrase para arrincala. Exactamente. E logo isto ten unha colocación especial, non de calquer xeito. Isto temos que poñer en mancheas e así cruzado. Ai, ten que ir cruzado. Ten que ir cruzado. Home, tampouco terá tanta importancia iso de colocar a erva, ou? A ver, e isto para que se fai? Se non, estas boliñas líanse todas, logo vas a comprobalo. Líanse todas e é imposible separalas. Por lo tanto, hai que colocala dese xeito para despois poderlo ripar facilmente e apurar. Ripar? Bonita palabra. Xa nos imos metendo en materia, pupilos. Vos ide acabando de recoller e xa nos explicaredes o detalle que é iso de ripar exactamente. Imos a ripa logo, onde a temos? Temos aquí o lediño. Pois hai que coller isto logo, a ver. Sí. Isto é unha ripa? Esta é unha ripa. A ver, e isto en que consiste exactamente? Para que se utiliza? Isto utilízase para quitar a semente. Para separar a palla da semente. O bagaño, efectivamente. O bagaño sería isto? Este é o bagaño, que se pon ao sol, ponse a secar, e dentro é onde temos a semente. A ver, e como é a técnica? Bueno, parece doado. Bueno. Intento eu ou hai que ter moito... Intenta. A ver, cal é o truco? De onde... Ai, pois non é tan fácil como parecía. No. Así está mal feito? Parece, bueno... A ver, tú dime como teño que facer. Hai que empezar pola parte da diante. Vale, aos poucos. Aos poucos. Xa me entraba a min a presa. Pero temos aquí unhas rapazas que están preparadas para o tema, porque para isto hai que poñerse un dun lado e outro do outro para que o banco non se mova. Ten o seu truco. Claro. Vamos, Merchi, entre as dúas. Pois sí que te estás aplicando na lección doxe. Ti queres aprobar, pero con nota. Así me gusta, Raquel. Non é a primeira vez, non está tan mal.
E agora que xa temos o ripado dominado, que é o que toca, Carme? Lagado ou enriado? Lagado ou enriado? E faise para curtir o liño? Para curtir o liño. Bueno, pois imos facelo logo. Como o liño é unha fibra tan dura, hai que metela no río para que abrande. Ese é o lagado. As pedras. E así ben cuberto de auga. E a remollo? Así olvidámonos del durante 9 días. Durante 9 días? Aí queda metido no río. Os utensilios para elaborar o liño. Un traballo tradicional e laborioso como é o de facer o liño require de ferramentas específicas, pupilos. Para separar a semente da planta está o ripo. Despois toca coller o mazo para esmagar o liño, a darlle unha boa tunda. E para separar a palla da fibra úsanse a fitoira e a espadela. E por último está o restrelo, co que se peitea a fibra de liño. Que quede guapo! Isto do proceso do liño leva moito traballiño. Leva moito traballo e ten que colaborar moita xente. Despois de sacalo da auga, o liño ponse a secar e queda esa palla amarela. Pero que estades facendo agora, Raquel? O mazado, e para que facemos? Para romper a palla. E para isto ten que estar o día moi quente, porque a palla, se está quente, rompe con é máis sinxelo de rompela. Observa, mira como se rompe. Claro. Iso é porque está o liño quente. Se está frío, imposible que se rompa a palla. Queda a palla por abaixo e o liño xa mazado. Así que o que buscamos con isto é ir separando a palla da fibra. A palla da fibra, exactamente. Empezamos. Vou probar. A ver. Algúa técnica? Sí, señor. Todo disposición, Raquel. Mazar así. Ui, pero de estilo va xusta. Dalle con forza. Porque en algunhas ocasións axudaban os homes. Pero para as mulleres hai unha maza un pouquiño máis sinxela. Ai, pois trae pa cá, que me estabades a facer trampas entre todas. Eu esta vez con esta sí que podo. Logo, así, non? Desde arriba. Dende arriba. Vale. Bueno, isto xa é outra cousa. Para ser o primeiro día non lle das mal. Enfadas un pouco na casa. Ui, sí, espera que lle vou a dar con ganas. Hai que pensar nalguén o que lle teñes moitas ganas de darlle un pau, non? Canto máis ou menos quitamos da palla con este mazado? Aquí un 60% aproximadamente xa cae na ira, non? Ainda nos queda traballo? Ainda nos queda Logo, moito cal sería o traballo. seguinte paso? O tascado. E aquí podemos quitar aproximadamente un 35% de palla. Simplemente fui frotando no pau, e sin máis, e vai nos quedando xa con pouquiñas pallas para espadelar. Estes son os 3 tratamentos necesarios para quitarlle a palla á fibra de liño. A parte onde quitamos a palla ao liño, no espadelado. E así conseguiríamos, pois, limpalo de todo, non? E ter a fibra xa totalmente limpa. Isto chamase espadela. E antes no traballo do liño era un traballo todo de mulleres. Sí. E decían halagos para rirse de nós, o que chamamos piropos pouco afortunados, non? E dicían, aquela moza vale moi pouco. Pero por qué? Porque é seca como unha espadela. E antes as mozas tiñen que estar gordiñas. Así que se estabas moi delgadiña, dicían que era seca como unha espadela. Bueno, así? Con ganas, sacudindo. Este traballo ten que ser todo con moitísimas ganas. Con enerxía? Con enerxía. Así, Raquel, sen medo, que non rompe. A tea de liño. A estudantes, o liño é unha tea 10. É tan suave que podes pasar todo o día tocando nel. Tamén é fresco e non absorbe os malos cheiros, o que o converte no aliado perfecto para eses días calorosos do verán. Ademais, é moi hixiénico e non irrita a pel, ideal para vestir os bebés. E como é un tecido natural, pódese ferver en caso de ter que esterilizalo. Acabáronse os sustos coa lavadora. E para converter esta fibra que trouxemos en fío, trouxéchesme aquí á cociña, ou a carón da lareira. Sí, porque este traballo xa se facía durante o inverno, entonces había que estar ao calorciño do lume en unha lareira. Logo, o primeiro que teríamos que facer con esta fibra, que sería? O rastrelado. Así que o que se fai aquí é peitear esta fibra. Efectivamente. Hasta que quede ben suaviña. Canto máis fina quede, mellor. Por eso se chama asedar, afinar. A ver. Ai, pois mira, xa chei diferencia do que trouxemos a isto que está xa rastrelado. E coa fibra suaviña, a ver a que fiala.
Con que aparellos, Carme? Unha roca de pé ou torno de fiar. Ese aparello o que fai é facer fío. Torce a fibra e o fío. E temos outro sistema de fiado que este. Este é a roca e este é o fuso. E que diferencia hai entre as dúas técnicas? Ningunha diferencia. Aí podes adelantar un pouquiño máis, pero non vai o fío tan ben fiado, porque aquí, coas dúas mans, non quitamos máis da fibra que torcemos. E aquí non eres capaz de coordinar o pé coa man, entonces non vai tan ben fiado. Claro, a man queda un fío máis uniforme. Raquel, proba aí como funciona a roca de pé. Soltando a medida que lle vas dando. Exactamente, mira. Ah, vale, mira. vale, vas facendo así. Curiosamente, eu creo que é a artesanía máis completa que se coñece. Porque desde unha semente tan pequeniña, a liñaza, ata chegar a ter un traxe, parece todo un misterio. Sabes que non o é. Non, con mestres como a ti, Carme, dá gusto. Queda todo ben explicadiño. Imagino que moitas mulleres ao redor dunha lareira que tamén daba para moito esa xornada. A ver, esa xornada. Esas xornadas eran un pouco de festa, non? Sí. Fiaban todo o inverno e xa pensaban na festa que tiñan o remate. E esa festa, pupilos, chamábase a comida da fía. Amenizábana con panderetas e facían un baile en donde se xuntaban os demais mozos e mozas do entorno. Ah, viñan os mozos tamén á festa, non? Despois de comer. Claro. Bailaban e despois tiñan a luz que tiñan en esos momentos era de candil de gas. E que pasaba? Non sei se acababa o gas, se alguén os apagaba. E despois moceaban, lógicamente. E estuvo, ademais, curiosamente prohibida polo clero durante uns anos porque nacían os chamados fillos da fía. E non estaba lá moi ben visto. Cando se apagaba o candil. Pero non é tempo de pensar en festas, non? Seguimos co liño. Isto sería o sarillo. Unha vez que temos o fío, pásase por este aparello para facer as madeixas. E aquí sí que xa teríamos o liño preparado para tecelo? Non. Hai que lavalo. Sabes que isto ten un tato incluso desagradable. Sí, un pouquiño tosco. Tosco, para eso hai que cocelo. Con cinza. E curiosamente, a cinza de toso era a que máis branqueaba os panos. E logo de cocer durante todo o día e branquealo, cal sería o resultado? Pois o resultado aí temos un noveliño, xa co fío. Ai, este que é máis clariño. Ai, que diferencia. Mira, este é o liño xa clareado, branqueado e preparado para otear. Así que agora sí teríamos por fin, e logo de moito traballar, este fío de liño preparado e listo para facer un tecido. Efectivamente. Que é a parte máis agradecida, non? Efectivamente. Temos, bueno, pódense facer moitas cousas, neste caso vamos otear, pero isto pódese calcetar, ganchillar, palillar, todo o que se queira como calquer outro fío. É ben resistente. É o fío máis resistente que se coñece, a fibra máis resistente. Sabes diferenciar o liño do algodón? Antigamente en Galicia era moi común o cultivo e o uso do liño. Hoxe non o é tanto, pero a pesar diso, somos capaces de diferenciar o liño do algodón? A mí me preguntas. Supoño que este será do algodón, non? Este é de sábena, este, a ver, espera. O liño é ahora este. sí que... E do liño é este. Pues será este algodón, non sei. É ese. Onde lle vedes esa diferencia? Na textura, non sei. Sí, na textura. Tío, porque o dixo ela ou é a textura de verdade? No, por la textura de verdade. Claramente este algodón, este liño non. E arrugase máis o lino moito máis. E o algodón, bueno, por xa o tacto, a elasticidade, o liño canto é máis rígido, non? Hai no blanco e despois hai no crudo, claro. É este. Este é el de lino. Este é de algodón. Porque se parece a miña camiseta e xa non me queda de algodón. Isto non ten pinta de ser de algodón. Uso máis... Usar máis liños, sí? Sí, en verán, sí. Queda mellor. Xa temos o fío, logo de moito traballiño, e agora queremos convertelo nun tecido. Como e onde o facemos, Carme? A ver, empezamos polo tear. Vale. Este é un aparello que sirve únicamente para tecer. Para eso temos que saber o que queremos facer. Para poñer aquí tantos fíos como precisemos logo para tecido. Aquí está o peine. Control, pero iso parece complicado, con tantos fíos, porque montar o aparello este non debe ser nada rápido, non? Canto tempo podemos tardar en preparar o tear para empezar a tecer? Home, depende do ancho da tea. En este caso é un ancho que vai a ser concretamente para bufandas, pódese tardar día e medio. Pero bueno, faise, tampouco non é... Decíamos que isto é moi sinxelo.
O que é laborioso. É longo, laborioso. Hai que ter moitísima paciencia e moitas ganas de traballar. Agora na man collemos a lanzadeira, dentro metémoslle a canela, co fío, e empezaríamos a tecer. Esquerdo, lanzamos para a parte esquerda. E así todo o tempo, 1, 2, 3, 4... Como lle teñes collido xa o truco, E 6. Fixemos 1 centímetro. Con estes movimentos. Con estes movimentos 1 centímetro. Collerse. Carme, ti dis que non é complicado, pero ti es experta. Mellor deixámoslle probar a Raquel, a ver que lle parece a ela. Canto tempo tarda un máis ou menos en collerlle o truco, pero de verdade? Eu penso que en un mes podes aprender perfectamente a tecer. Nós facemos de todo, facemos mantéis, tapetes, facemos trases de noiva... A ver, imos velos. Nós acabamos as nosas pezas todas con encaixe, casi todas con encaixe. Ah? Sí, por eso facemos un tecido básico que é o tafetán. Esos son chales, bufandas, feito con fío de liño, o encaixe, e logo añadimos a tea. E a parte de chales e bufandas, temos todo tipo de artículos. A ver que máis tedes por aí. Pódese facer de todo, dende un monedero, como ves, un kit de aseo... Sí, sí. Unha carteira para levar de paseo... E ben moderna. Pois, bueno, é que intentamos adaptar o liño non só que sea antigo, como algunha xente pensa, senón que o liño é algo moderno, é unha das fibras máis resistentes. Cando a piel suda, o liño ten a propiedade de que absorbe ese sudor e quedache a piel seca. Co liño tamén se poden facer finos encaixes. Sí. Para eso, que mellor que chegarte a Camariñas, que toda a Costa da Morte terá o encaixe, pero en Camariñas concretamente hai boas palilleiras en donde podes incluso xa levar a tea e ali rematala xa co encaixe. Pois trae a tea, que vou a Camariñas con presa, porque palillar ainda leva un tempo aprender. Máis tempo que tecer, E agora que a lección do tecido xa teño controlada, viñen coa miña tea de liño a adornala a Camariñas. Que mellor lugar ca este, berce do encaixe galego. E vou asistir a unha palillada para saber todo sobre esta artesanía tan nosa. Un dato a maiores. Este encaixe aparece arredor do século XVI e a lenda conta que foi unha náufraga italiana que enllo ensinou as mulleres da zona. Virtudes Rodríguez, palilleira collida nas patacas. Como a tantas mulleres en Camariñas, a súa nai ensinoulle a palillar xa dende meniña. Dende entón, o tinguilear dos palillos e o son que a acompaña sempre. Este é o algodón. Todo o que ves é do algodón. Guantes, centros de mesa, xogos de tocador, cojín, aplicación para xogos de cama... Leva moito traballiño isto. Leva. Outra clase de pañuelos. Canto tempo podes tardar en facer un encaixe como este? Este, 3 días, o pañuelo este leva 3 días facelo. Pois sí que leva dedicación. Virtudes, que tedes por aí en liño? Chales de liño. Aí está o que estábamos buscando. Eses son chales. E que diferencia hai entre o liño e o algodón? Hai moita diferencia, porque o liño é máis malo de traballar co algodón. É máis complicado? Sí, porque ao tirar os pelillos non che corre tan ben como o algodón. Para que usamos o liño? Despois da lá e antes da chegada do algodón alá polo século XVIII, o liño era a fibra téxtil máis usada en Europa. Que prendas conservamos ou todavía mercamos deste material? La ropa del niño ahora mismo. Un pantalón para verán, un mantel. Alguna camisa destas de ir ao baile, de ir á festa, sí que hai alguna sábana antigua. O meu marido ten un traxe de liño. De liño eu creo que pouca cousa. Igual algún mantel de liño pode ser. Alguna camisa ou algo así. Ele ten camisa de liño ten. Camisas de lino teño moito. Sí? Sí. Por que escolles ese material? Porque é moi refrescante, despois, como me gustan moito as camisas e tal, para o verán as camisas de lino, sensación de non ter nada, casi. E xustamente eu que viña ca miña tea de liño
que estivemos tecendo toda a mañá e quería facer un encaixe de liño. Serei quen de facelo? Sí, porque está aquí unha amiga traballando Sí. liño. Ah, este encaixe é con liño. Ese feito con liño. Esa tela leva este traballo. A ver. Bueno, mira, combina ben, así que penso que vou intentar ver que tal se me dá isto e se me dá ben, xa remato eu de facer este encaixe para poñerlo aquí ao meu palo. Pero antes imos a aprender a palillar, que con tanto bolillo... A ver, que necesitamos? O que fai falta é a almohada para palillar. Despois a plantilla ou picado, que aquí chamamos de picado. Despois os palillos para palillar e o fío. Unha bolsa cos alfileres e tamén poñemos aquí en Camariñas temos a costume de poñer isto que lle chaman a cuira. E nada máis. Pois logo chegou o momento de intentalo. A ver que tal o faz, Raquel. Este por riba deste e este por riba deste. E isto apártase. Non, este vai sempre na man. Ah, vale. Isto é máis complicado do que parece, Cando o faz ti parece máis sinxelo, pero... Proba outra vez, Raquel. Segundo intento. Este por riba deste, e este por riba deste, e este soltámolo, e este soltámolo, e quedamos ca guía. Xa llevou collendo un pouquiño... Claro que sí, aprendeche rápido, Mais che vale que a profesora Virtudes non che saca ollo. Agora hai que poñer un pique. Pois collemos un alfinete por aquí, e a onde vai o pique desta vez? Por aquí, entre este pique, non lle por ese fío. É que facer os cordóns, saber facer cordóns, saber facer os surcidos que lle chamamos nós a follas. Vai facer toda clase de... Mi madriña, dominar a técnica dun caixe de Camariñas leva tempo. Así que ainda me queda por perfeccionar moito, non? Bueno, o caso é poñerlle ganas. Primeiro hai que aprender as técnicas. E cales son as técnicas? Este é punto enteiro. Isto que ves aquí é punto enteiro, con voltas, volteadas. Este é medio punto. Este é punto enteiro para aberto. Estes son cordóns. Este é o casadillo, chamámoslle o casadillo, punto do casadillo. Estes son os surcidos. Esta técnica ten que levar, este encaixe ten que levar esas técnicas todas. Case nada. Cando sabes esas técnicas, sabes pelillar. Comezamos a palillar entre os séculos XVI e XVIII, cando nace o encaixe de Camariñas. Dende entón foi evolucionando e foi adaptando ás tendencias de cada época. Moitos son os deseñadores, tanto galegos como non galegos, que o incorporan nos seus deseños. A súa pureza e delicadeza de formas fai no ideal para os vestidos de boda. Transmiten os valores que aporta o encaixe de Camariñas, un traballo que precisa moita dedicación, compromiso, acción social, tradición e innovación. E canto tempo teríamos que estar facendo isto a un ritmo normal para que eu tivese o encaixe de liño preparado para o meu tecido? A un ritmo normal, como estas mulleres, levalle 4 días. 4 días? O meu ritmo, canto podería ser? Ai, o teu ritmo non se sabe o tempo que podía levar. Repaso da lección. O proceso comeza en abril cando se bota a semente. Unha vez recollido, hai que tascalo para separar a fibra da palla. Despois hai que fiar as fibras para facer as madeixas e para obter a tea hai que pasar os fíos polo tear. O proceso podería rematar aquí, pero tamén podemos adornar a tea cun bonito encaixe de Camariñas. Iso sí, non te perdas cos palillos. Ainda nos queda moita faena por aquí, non? Queda moita. Ainda vai boa. Ainda vai boa, pois imos tomalo con calma. Alumnas e alumnos, canto aprendemos hoxe sobre o liño e que ben explicadiña que quedou a lección. Como se nota que neste curso contamos cun profesorado de primeiro nivel. Eu vou quedar aquí perfeccionando a técnica do palillado, que aínda me queda un chisquiño para ser galega experta. Ata a próxima. Con mestres como os doxe resulta doado facer auténticas maravillas co liño. Xa vedes, estudantes, lección a lección, estades máis cerca de conseguir o diploma de collidos nas patacas.